O sector percebeiro afronta xornadas clave. A subasta de hoxe comezou co prezo do percebe a 158,30 euros o kilo, pero o balance de decembro non foi positivo debido ás malas condicións do tempo. A un día de noite boa, os marisqueiros seguen traballando sen descanso, co sector do percebe na súa época máis intensa do ano. O patrón maior da confraría de Aguiño fixo eco da mellora das condicións para traballar, despois dun inicio de decembro marcado polo mal tempo. Bueno, o día ainda andaba moitísimo mar, pero bueno, eu creo que mellor que os outros días. A calidade pode ser un poquinho máis mediana que en general, falando en general, pode ser un poquinho mellor cos últimos días. Penso que, non sendo nas semanas de noviembre, penso que o día de hoxe foi un dos mellores de diciembre para poder traballar realmente. Sen embargo, fai fincapé no balance de decembro, asegurando que o mes non foi positivo debido ás condicións meteorolóxicas e á falta de percebe, con prezos que, aínda que axudaron, non se viron reflexados nas vendas. O que este mes de diciembre foi fatal, totalmente fatal. Os precios axudaron moito, pero é que se vamos a mirar os kilos que se venderon na lonxa de Aguiño, pois é irrisorio o que suelen vender en estes días cando vamos 150, 160 personas. O que pasa que, claro, se lle preguntas a quen foi ao mar, a quen se arriesgou e quen colleu algún percebe, pois incluso chegou a 336 euros o outro día. Pero, claro, son aqueles poucos que puderon traballar ou que se arriesgaron máis ou que o colleron. Pero se falamos a nivel xeral, o que é da cofradía, dos socios da cofradía, este mes de diciembre foi moi malo. A xornada de hoxe presentou prezos que non deixaron indiferentes aos marisqueiros. A subasta do percebe comezou alcanzando os 158,30 euros o kilo para os primeiros lotes. Noutras ocasións, o percebe ten alcanzado prezos de ata 300 euros o kilo, pero todo depende da calidade e do día traballado. A ver, unha das causas por a que chegou a estes precios non foi só a calidade, que realmente a calidade dese percebe de máis de 300 euros era unha calidade impresionante, pero bueno, son aqueles que quedan aí, que están aí, que non se viron antes, que non se colleron, e houve esa sorte, e ese percebe, pois, ao non haber tampouco outras cofradías que axudaran a ter un poquinho máis no mercado, pois entonces dispararon os precios máis que nunca, claro. Antes de levarse a cabo a subasta, o representante do sector aseguraba que os mariscadores conseguirán chegar aos topes, pero que todo dependía dos propios compradores. Se acadaron o tope a maioría da xente, porque se traballou un pouco mellor. O percebe non sei a calidade que terá, porque claro, o que se colleu xa non está, lóxicamente, e vamos a mirar a ver o precio que leva. Iso depende un poquinho dos compradores, se do pouco percebe que teñen máis ou menos, pois xa van zapando, como nós dicimos, non? Xa van tirando con ela e non queren coller máis, se van a outro tipo de marisco, ou se aínda teñen algunha demanda específica deste produto do percebe. Se teñen demanda, pois os aínda se pode pagar, porque aínda hai tempo de mandalo, de envialo. Recalca que os prezos máis altos soen darse nos días cercanos á Noiteboa e ao Nadal, pero que de aí en adiante os prezos do percebe irán baixando. En fin de ano, ahora cara a fin de ano tamén teremos vos precios no percebe e no marisco, pero xa vai ir baixando, xa non é o das datas do Nadal, do que é de diciembre, de Noiteboa. Os precios máis altos sempre son todos os anos, sempre son na semana de Noiteboa e Navidad. Despois baixan un pouquiño porque xa algo hai no mercado e ao mesmo tempo pois xa non quedan tantas cenas de empresa para cumprir. A pesar da xornada intensa, tamén se produciu un incidente. Durante as tarefas de recollida, unha mariscadora sufriu un accidente, rompendo unha perna. Son cousas que pasan, son cousas do noso traballo, cando uns, cando outros, pois estamos sempre ao límite, e ao final, pois, uns ou outros, cando nos toca, pois, magoámonos ou lesionámonos, pero é algo habitual. Quizáis non pasa tanta hora porque estamos bastante máis preparados que do que estábamos, a nivel lanchas, a nivel mismo o EPIs que temos, o que é o traje de neopreno, rodilleras, uns tenis ou unhas zapatillas boas que agarren, pero con todo eso, pois, tamén dá pé a que te arriesgues un pouco máis. A filla da afectada, a pesar de non saber con exactitude todo o que pasou, confirmou a súa lesión, indicando que a súa nai foi levada en ambulancia despois de caerse mentras traballaba. Non sabemos. A min dixérame que escorregaran unha pedra e que lastimaron a perna. En conclusión, o sector percebeiro está nunha situación tensa pero esperanzada, coa mirada posta nos prezos que se conseguirán durante as festas e coa preocupación por un accidente que recorda os riscos que supón traballar en tales condicións.